O plátano e o coitelo láser. Ola, amigos. A víctima do truco de hoxe é un plátano e o verdugo un coitelo, pero non un calquera, senón un coitelo láser. Dou 3 cortes, 1, 2, 3, e se a forza me acompañou, veredes agora, cando remate de quitar a monda, como, aínda que non o cheguei tocar, o plátano propiciatorio quedou máxicamente partido en 4. Aí vai o primeiro anaco, seguido polo segundo, de terceiro o terceiro e, por último, o cuarto que se resiste a sair. Toda unha merenda de película esta é. Para facermos o truco de hoxe precisamos un plátano e fío e agulla. A única arma do truco é esta agulla na que vai enfiada este fío. E o único segredo está en cravala no plátano, sacándoa a pouca distancia de onde entrou. Por aí, para de novo volvela meter, agora polo punto polo que saiu, repetindo esta mesma operación tantas veces como sexa preciso. Todo dependerá do grosor do froito, deixando sempre unhas separacións semellantes ata chegar despois de dar a volta ao plátano ao punto de partida, facendo coincidir aí a saída da última puntada. Unha vez que xa temos todo o plátano pespunteado, só nos restará tirar do fío e retiralo por completo, porque o labor de costura que vimos de facer xa deu o resultado apetecido, cortando en redondo un anaco do plátano. Estou no amondar para que o poidades ver ben. Aí o tedes, un corte perfecto, como que van levar os vosos amigos. Agora o truco está nas vosas mans.